4 dos 7 concellos de toda Galicia que están no nivel alto de restriccións son da comarca do Salnés. A Illa de Arousa, Cambados, Vilagarcía e Vilanova manteránse con estas limitacións polo incremento dos contaxios nas últimas semanas. Hai un grupo de concellos que xa estaban en nivel alto e vanse manter dende a semana pasada, pese a este cambio de incidencia acumulada por un principio de prudencia e por manter unha certa continuidade respecto da semana pasada. A pesares das protestas dos gobernos destes municipios e do sector da hostalería, seguirán alo menos unha semana máis coas limitacións. O interior de bares e restaurantes estará pechado e as terrazas a un 50% da súa capacidade. Ademais, preocupa especialmente a situación en Poio e Sanxenxo. Aínda que quedan no nivel medio, estarán sometidos a unha vixilancia especial. Porque son concellos que van a estar con vixilancia especial, dado que están no límite do que poderíamos considerar nivel alto ou nivel medio. Por lo tanto, faremos, como sempre, un seguimento de todos os concellos, pero en particular destes tres, de cara a que, se hai que actualizarlos e pasalos a nivel alto, pois facelo o máis asiña posible. As restricións chegan desta vez ao Barbanza, Porto do Son, A Pobra e Boiro pasarán ao nivel medio, onde continúan Pontevedra e Caldas. Neles a hostalería estará limitada ao 30% no interior e ao 50% en terraza. O anuncio feito hoxe polo Conselleiro de Sanidade responde xa aos axustes nas incidencias e nos niveis de restriccións acordados onte no Comité Clínico, uns cambios cos que buscan adaptarse á realidade epidemiolóxica actual e que poderán mudar a diario. ¿Qué porcentaje de personas están hospitalizadas? ¿Qué porcentaje tenemos vacunado? ¿Cómo va cambiando el grupo etario, ¿no?, al que va afectando la COVID? Y en función de todos estos parámetros, diariamente vamos a hacer nuestros ajustes y vamos a tener un factor de corrección que vamos a aplicar a cada uno de los concellos. Va a ser un modelo dinámico, variable y que va a tener un factor de modulación principal, que va a ser como estemos a nivel asistencial. As medidas entrarán en vigor na medianoite deste sábado.